Efectivamente, está xerando inquedanza, non só no sector primario en Galicia, en outros moitos lugares do noso país, polo tanto, e ademais, eu podo entender que frente ao que se anuncia, frente ao que supón esa apertura de mercados e, por tanto, tamén de chegada de produtos do exterior, iso ten que é lógico que cause inquedanza. Por lo tanto, nós imos apoiar sempre o noso sector. E creo que apoialo neste momento é ser exixente respecto de que se garanta que esa sinatura dese acordo non se pode facer, e esa apertura de mercados, a chegada de produtos agrícolas de outros países, non se pode facer sin salvagardar que teñen que cumplir, cando menos, as mesmas condicións que se exixen os produtos galegos para ser comercializados. Senón, sería un acordo desigual e sería perxudicial. E, polo tanto, se esa garantía non se dá, hai que exixila. E, mentre non este totalmente garantido, é lógico que existan esas inquedanzas e non poderíamos dar por aplicable todo o que supón Mercosur. E esta é a postura, sin ninguna dúbida, que ten que ter a Xunta de Galicia nun sector tan importante para a nosa comunidade como é todo o sector primario, que está experimentando nestes últimos anos unha boa evolución, uns bons números económicos, e que se teñen que manter, esta entrada non pode supoñer en ningún caso unha merma desas circunstancias que estes anos, afortunadamente e en xeral, veñen sendo favorables.